Cal é a túa profesión? Profesión, poderíamos decir que hoxe en día na teoría é arqueólogo, historiador da arte e arqueólogo e é o que a mí me gustaría ser no futuro. Que son os petroglifos? Os petróglifos son motivos gravados na rocha dos que conservamos un montón en Galicia e que son unha peza moi importante da nosa historia. Onde están a maioría dos petroglifos en Galicia? A maioría, case que máis do 90% o atopamos na franxa litoral da provincia de Pontevedra. Era unha forma de comunicación? Eu penso que sí, que claramente son símbolos que eles tiñan para comunicarse porque temos eses motivos compartidos entre varios povos. Que temos que facer se atopamos un? Podes sacarlle moitas fotos, miralo as veces que queiras, pero nunca actuar sobre el, porque cada vez que alguén o toca, o pinta, estáse perdendo un pouquiño dese gradado.